Ben, o seguinte conferenciante o profesor Edelmiro López Iglesias, que é profesor do Departamento de Economía Aplicada da Facultade de Económicas da Universidade de Santiago, xa participara nas xornadas do ano pasado para falar dos montes desde outra perspectiva. A súa especialidade pois, é a economía e a política agraria, o desenvolvemento rural e a economía galega, a parte de moitas publicacións sobre estas cuestións de dirección de proxectos, etc. Hai que dicir que ten unha experiencia moi acreditada na xestión, ben sexa no desempeño de cargos relacionados con o desenvolvemento rural na Xunta de Galicia hai uns anos, como consultor de organismos nacionais e internacionais, todo elo relacionado fundamentalmente co que é o desenvolvemento rural e a política agraria, que ele conoce moi ben, non só en Galicia, sino a nivel europeo e extraeuropeo, por as estancias e labores de asesoramento estudios e labores de asesoramento que fixo, de modo que agradezolle tamén a súa disposición a participar nestas xornadas. Vale. Estamos con a negociación do tempo. Bueno, bons días a todos e a todas. Agradecer ao Consello da Cultura Galega, en concreto a Pejerto, o convite para participar nas xornadas. Sobre o contido da miña exposición, tratei de cumplir o encargo que me foi feito, que era falar algo dos cambios nos usos do monte e tratar de responder e centrarme despois na cuestión de, podemos dizer, de que facer, é dicir, que alternativas ou que propostas ante o problema do abandono, eu engadiría abandono e deficiente aproveitamento, non sempre máis extendido que o abandono completo está o deficiente xestión e aproveitamento de gran parte das terras de monte hoxe en Galicia. Entón, tratando de cumplir ese encargo, preparei unha exposición con estes 4 apartados que vedes aí. Os 2 primeiros tentan caracterizar as mudanzas nos usos do monte en Galicia de forma breve ao longo do último medio século e a situación actual. Eso é o que trato de facer nos 2 primeiros, e a partir de aí, nos 2 últimos, intento facer algunhas achegas sobre o futuro, poñer sobre a mesa algunhas reflexións e tamén algunhas propostas cara ao futuro. Sobre a marcha, e máis agora, cando Pejerto me dixo o tempo que aconsellaba que me amoldara, que é un pouco menos do que figura no programa, estaba tentado de cargarme por completo as 2 primeiras apartados, porque no fondo seguramente van repetir cousas que estades cansados de escoitar e ir directamente ao segundo. Entón, de todos modos, como tendo a ser unha persoa moderada, estas decisións así tan cortantes costan moito, entón vou ser moi rápido nos 2 primeiros apartados, pasando por encima do que figura na maior parte das diapositivas, e esta é a presentación, vai quedar aquí e o ter a vosa disposición, e centrarme principalmente nos 2 últimos. Entón, sobre os usos da terra e o papel do monte, é dicir, que mudou, cal foi o contido das mudanzas desde meados do século XX e a situación actual, sáltome por completo o que era a situación até meados do século XX, o papel do monte e a diversidade de usos de que eran obxecto as terras de monte no chamado sistema agrario tradicional, e só 3 pinceladas sobre os cambios que teñen lugar nos últimos 60 ou 60 e pico anos. De entrada, decir que a evolución foi moi diferente dunhas a outras zonas de Galicia. Augusto comentaba, concreto, referíase a áreas de montaña, como foi mudando a paisaxe. Si tomamos os datos para o conxunto de Galicia, hai 3 grandes fenómenos que se producen neste período. En primeiro lugar, dáse un retroceso moi forte do espacio agrario. Aí poñemos as cifras, non vos canso coas fontes, pero podervos fiar, e se non no coloquio estenderíame neses detalles. O que é o espazo dedicado a cultivos e pastos
descendeu de 1.570.000, é dicir, máis da mitad do territorio, a unhas 620.000 hectáreas na actualidade, quinta parte do territorio. Segundo gran cambio é que se produciu unha expansión paralela da superficie arborada, de pouco máis de medio millón de hectáreas a mediados do século XX, ao redor de 1.400.000 hectáreas na actualidade, é dicir, hai unha evolución prácticamente simétrica entre retroceso do espacio agrario, expansión da superficie arborada e deuse, finalmente, un aumento máis forte das superficies abandonadas, en gran medida pola desaparición dos usos tradicionais nas terras de monte, que naquelas que non foron arboradas deu lugar a unha situación de práctico total abandono. Centrándonos no monte, que ocupaba históricamente ao redor das 3/4 partes do territorio, a desaparición deses usos tradicionais diversificados deixou paso a unha situación, como indico aí, definida por dous procesos. Unha forte expansión do arborado, coa consolidación dun modelo forestal moi volcado cara ás especies de crecemento rápido e, máis grave aínda, con escasa ou nula xestión da maioría das superficies. E o segundo gran proceso que se produciu nesas terras de monte foi o abandono completo de centos de miles de hectáreas de monte, que hoxe están clasificadas estadísticamente de monte baixo, pero nas que medra de forma incontrolada o mato. As tendencias recentes, saltome isto eran datos dun traballo moi interesante de colegas de Lugo, de Rafa Crecente e Eduardo Corbelle, basicamente o que nos permite ver é a continuidade deses procesos ao longo das décadas recentes. Resultado deso é a situación que encontramos hoxe. Actualmente, dos casi 3 millóns de hectáreas que supón o territorio de Galicia, os cultivos e pastos, decía antes, limítanse á quinta parte. Convén ter en mente algún dato comparativo. Iso é a metade, ou mesmo menos da metade, das porcentaxes que encontramos en España e na Unión Europea. Só a quinta parte do territorio hoxe é obxecto de un aproveitamento agrogandeiro. As terras de monte ocupan 2 millóns de hectáreas, unha cifra non moi diferente da que viñan ocupando históricamente. O que mudou foi os seus usos. Temos, según a fonte que tomemos, entre 1 e 3.000 hectáreas. As cifras oficiais que teño visto é un 10% da superficie de monte ordenada, o cual nos daría sobre 200.000 hectáreas en total. Entón, unha gran masa de superficie arborada, pero na maior parte deixada en maus da natureza, nula xestión silvícola, e entre 600.000 e 1 millón de hectáreas ocupadas polo mato. Terras que hoxe na práctica, non digo que o mato deba desaparecer, pero están completa ou casi completamente abandonadas. De forma máis sintética, o problema hoxe no que é a xestión do territorio, en concreto na xestión das terras de monte en Galicia, pero máis globalmente do territorio rural, é que temos o espacio agrario onde a intervención humana é máis continuada, reducido a unha quinta parte do territorio, mentres que a metade ou máis da metade do territorio de Galicia corresponde a terras abandonadas ou a monte arborado sen unha adecuada xestión. Esa situación contrasta fortemente co que nos permitirían as aptitudes productivas dos solos. Aquí boto man dun estudo moi antigo, pero que sigue mantendo toda a súa vixencia, de Diz Fierros e Gil Sotres, sobre aptitudes dos solos, comparando os usos reais cos potenciais, a maior a sintonía, o maior gap, é que, mentras que as aptitudes dos solos permitirían un cultivo ocasional ou continuado de a metade da superficie galega, ao redor de 1,5 millón de hectáreas, nós temos 600, no mellor dos casos 700.000, según a fonte da que están tomados estes datos, de terras dedicadas a cultivos e pastos. Entón, hai 800.000 hectáreas que están abandonadas ou arboradas, aptas para un uso agrogandeiro máis ou menos intenso. Ben, ese é o panorama global en Galicia. Obviamente, eso esconde enormes contrastes territoriais, pero non volvo cansar con tipoloxías ou intento de tipoloxías refinadas.
A min é moi útil nos últimos tempos unha tipoloxía que procede dese traballo de Eduardo Corbelle e Rafa Crecente. Eles distinguen 6 tipos, pero que podemos agrupar nas 3 Galicias rurais. E a máis é que calquer dato que nos vexamos tamén os datos socioeconómicos, hoxe o que temos a diversidade de situacións dentro do medio rural galego, eu creo que se pode resumir ben nesa idea das 3 Galicias rurais. E tamén nos usos do solo temos as 3 grandes Galicias rurais, que podemos ver neste mapa. Por un lado temos o que chaman estes colegas de Lugo o rural urbanizado e forestado, cun forte predomino da superficie arborada en áreas cunha forte presión urbana, onde, digamos, confluen urbano e forestal, que é o que tedes en azul. É dicir, basicamente, o eixo atlántico e outras áreas periurbanas. O segunda gran Galicia rural é o que eles denominan o rural activo, o que tedes en verde no mapa, que son aquelas áreas, sobre todo do interior da Coruña e de Lugo, cun maior aproveitamento agrogandeiro do territorio, e onde ese aproveitamento se expandiu nas décadas recentes. E, finalmente, o que temos en cor morado, non son moi malo para as cores, é o que cabe denominar o rural abandonado. Áreas de montaña do tercio oriental de Galicia e a maior parte da provincia de Ourense, onde a paisaxe está dominada actualmente polo mato. Puxen un mapa máis pequeno onde se recollen as densidades de poboación e podedes ver como se nos fixáramos a densidade de poboación, un indicador moi simple, digamos, da situación sociodemográfica do rural en Galicia, encontramos de novo as 3 Galicias rurais. O rural urbanizado e forestado caracteriza esencial por altas densidades de poboación, o rural activo son comarcas con densidades medias baixas, e finalmente o rural abandonado é o rural en proceso máis acelerado e dificilmente reversible de despoboamento demográfico. Ben, a iso, para completar a caracterización da situación actual, engado un fenómeno, sobre todo pola relevancia que ten en relación co problema dos incendios, e é eses cambios xerais nos usos do solo e a situación que encontramos na actualidade acompañouse dunha expansión e unha desorde cada vez maior da interface urbano-forestal, as zonas de contacto entre, digamos, vivendas, instalacións empresariais e o monte. É dicir, o que sucedeu é que, consecuencia da ausencia de ordenación de usos, que é unha tradición galega, temos que incorporala a nosas tradicións, nos últimos 50, 60 anos, consecuencia desa ausencia de ordenación dos usos do solo, por un lado, dito de forma simple e coloquial, o mato e as árbores, o monte, foi avanzando cara ás casas, isto é en toda Galicia, calquera que sexa da aldea e teña certa idade como a min, é consciente dese avance cada vez maior do monte cara ás casas, cara aos núcleos de poboación, e ao mesmo tempo, as casas e instalacións empresariais, sobre todo nas áreas urbanas, foron avanzando cara ao monte. Exemplo arquetípico, a área urbana de Vigo, a área que o ano pasado protagonizou o maior problema de incendios. O resultado foi que se foi configurando unha interface, unha fronteira urbano-forestal cada vez máis extensa e é onde medra de forma cada vez máis incontrolada o combustible. Ben, para concluir a caracterización da situación actual, convén lembrar algo que é obvio seguro para todos os que estades aquí. E é que dentro das terras de monte, que supoñen eses 2 millóns de hectáreas, 2/3 do territorio, se temos en conta a propiedade, convén diferenciar 3 grandes tipos de terras de monte. Podemos simplificar en 2, pero eu creo que interésame o do primeiro tipo que introducí. 3 tipos de terras de monte que por que ten interés distinguilas? Porque as problemáticas que presentan, a situación que presentan é distinta, as problemáticas que presentan estes distintos tipos de terras de monte tamén é diferente, e, en consecuencia, cando miramos para o futuro, as posibles alternativas ou medidas a adoptar tamén son distintas. Cales son os 3 grandes tipos de terras de monte? Por un lado, temos as superficies de monte particular que están integradas en explotacións agrarias. Históricamente, supoñía unha extensión moito maior, hoxe están reducidas a esas 240.000 hectáreas. Pensando na súa problemática e posibles accións futuras, estas superficies presentan
un gran problema e unha relativa ventaxa. O gran problema é a extremada fragmentación da propiedade. Son terras cunha división entre miles e miles de propietarios e cunha fragmentación parcelaria igual ou máis intensa que a que encontramos no espazo agrario. Son do interior de Ourense, dunha parroquia onde se dividiron todos os montes comunais que había históricamente e as terras de monta seguro que están bastante máis fragmentadas que as leiras onde antes se cultivaba o cereal. Ese é o gran problema. Frente a iso, estas terras de monte particular integradas en explotacións agrarias teñen unha ventaxe, ou relativa ventaxe, e é que a súa movilización productiva pode ser realizada por agricultores en activo que aínda viven no territorio e aínda xestionan as terras. O segundo gran tipo, e onde eu creo que se centra o gran problema xunto ao terceiro, pero casi poñería en primeiro plano, o problema que encontramos neste segundo gran tipo de terras de monte son as terras de monte particular pertencentes a propietarios non agricultores, sin ninguna vinculación coas actuais explotacións agrarias. Aí temos prácticamente o 40% do territorio, ese 1.150.000 hectáreas. Aquí acumúlanse dous problemas. A mesma división da propiedade que antes comentaba, unido a que a inmensa maioría dos propietarios están totalmente desvinculados da xestión desas terras. De feito, un número cada vez maior xa non saben nin onde están esas terras e hai un problema de clarificación da propiedade das terras cada vez maior. Teño lido algunhas estadísticas de centos de miles de fincas de monte particular actualmente de propietario descoñecido ou non localizado. Entón, acumulan eses dous problemas e, en cambio, temos un número moi pequeno do que podemos considerar silvicultores profesionais ou empresarios que podan realizar outra actividade económica sobre a base desas terras de monte particular. Isto fai enormemente difícil configurar unidades de producción viables sobre a base destas superficies. E iso ves agravado pola debilidade dese segmento de silvicultores profesionais que podrían ser os que activaran unha certa movilización productiva. Do mesmo modo que os gandeiros, e en concreto os gandeiros de leite, poden ser os axentes que movilicen aquelas superficies de monte particular de aptitude agraria, de aptitude gandeira. Finalmente, terceiro gran tipo de superficies son os montes veciñais en mancomún. Aquí ocupan alrededor da 23% do territorio en Galicia. Estas son unidades en xeral de elevado tamaño, sin os problemas de fragmentación parcelaria que antes comentábamos. Os seus problemas, e graves, son de outro tipo. Teñen que ver coa debilidade da base demográfica e socioeconómica da maior parte das comunidades rurais, teñen que ver coa escasa ou nula vinculación da maioría dos comuneiros á explotación do monte, e finalmente teñen que ver coa un marco legal e un marco institucional inadecuado se nos fixamos nos resultados para favorecer a súa movilización productiva. Bueno, saltome aquí algúns detalles sobre os montes veciñais. Unha última nota a apuntar. Cando se fala dos problemas do monte en Galicia, sobre todo desde o ámbito público e do ámbito dos responsables políticos, sempre se destaca unha idea. O monte en Galicia é casi todo el privado individual ou privado colectivo. E é certo. E, por lo tanto, digamos, a capacidade de intervención directa da administración, dos poderes públicos, é limitada. Se houbera máis propiedade pública, sería distinto. Ben, o que quero destacar é que é certo que o monte de propiedade pública é casi insignificante. De feito, deixeino fora na miña tipoloxía. Supongo 2%, tedes aí a cifra. Iso é certo. Pero hai que destacar que non sucede o mesmo coa superficie de monte de xestión pública, que alcanza unha cifra non despreciable. É dicir, unhas máis de 300.000 hectáreas, que supón o 15% das terras de monte. Porque, sobre todo, gran parte dos montes veciñais siguen sendo xestionados directamente pola administración, actualmente polos servicios forestais da Xunta de Galicia, a través de convenios ou mesmo antigos consorcios que veñen de moitas décadas atrás. Por lo tanto, a capacidade de intervención pública directa existe en moita maior magnitude do que son estrictamente as terras de monte de propiedade pública. Bueno, e entro, xa consumín demasiado tempo cos temíamos. Bueno, seguramente o que vos contei até agora non vos dixo nada novo, e por iso estaba tentado de saltar.
Tampouco sei se agora vou decir algo novo, polo menos espero decir algo non tan obvio, non? Partindo desa situación, a cuestión é que facemos. E eu dividín as miñas consideracións en dous apartados. Nun primeiro con certas orientacións ou consideracións xerais e o último con certas propostas máis concretas ou propostas de actuación. Ben, de entrada, se queremos buscar un futuro diferente para as terras de monte do que temos hoxe, eu creo que necesitamos un cambio de chip, de enfoque ou de perspectiva. En concreto, as terras de monte non poden seguir véndose únicamente desde unha perspectiva sectorial forestal, como é propia, por menos no ámbito da administración, do século XIX e a primeira metade do XX. O enfoque adecuado, na miña opinión, o enfoque adecuado tanto ás demandas da sociedade galega hoxe como ás tendencias a nivel europeo, é concebir esas terras de monte nunha perspectiva máis amplia, como parte do desenvolvemento das áreas rurais e da ordenación do territorio. É dicir, que a perspectiva desde a que debemos contemplar as alternativas ou propostas de futuro non debería seguir sendo unha óptica sectorial forestal, senón unha óptica rural territorial. Partindo deso, de forma cartesiana, hai 4 grandes cuestións a resolver. Primeiro, que usos ou actividades poden desenvolverse nesas terras? Segundo, protagonizadas por quen? Por que actores? Por que persoas ou empresas, no seu caso? Terceira gran cuestión, a través de que fórmulas de relación cos propietarios, dado que a inmensa maioría dos propietarios das terras de monte hoxe están totalmente desvinculados e é absolutamente inviable pensar que cada un individualmente vai volver a facerse cargo da xestión desa superficie. Por tanto, terceira gran cuestión, a segunda era quen pode levar a cabo eses usos ou actividades, a terceira é a través de que fórmulas de relación, de que mecanismos de relación cos propietarios. E a cuarta, última cuestión é con que marco institucional e apoios públicos se pode dar ese futuro distinto para as terras de monte. Eso serían para mí as 4 grandes cuestións. Obviamente non pretendo dar unha resposta e menos acabada e no tempo que me asignou un Pejerto, moito menos, a estas cuestións, pero si tratarei de facer algúns apuntes sobre as 3 primeiras, en particular sobre a primeira, neste terceiro apartado da exposición, e, finalmente, no cuarto, hasta onde me dé tempo, sobre as notas sobre o último, os cambios ou medidas no que é o marco institucional e as políticas públicas. Sobre os usos do monte, acorde co que decía antes de que o monte non debe seguir véndose desde unha perspectiva, desde o ámbito oficial, desde unha perspectiva exclusivamente sectorial forestal, senón rural, territorial, acorde con iso, o futuro do monte, se queremos que non sexa unha continuidade do que temos, pasa por reconstituir un aproveitamento diversificado, multifuncional, sonaría mellor nos termos actuais. Non un uso diversificado como o que había no sistema agrario tradicional. Eu non son dos que idealizo a situación e hai cousas que non van poder volver, pero sí un uso diversificado adaptado ás demandas e á realidade actual da sociedade. E nese uso diversificado multifuncional teñen cabida aproveitamentos moi diversos. Non me vou decir aquí todo, pero desde o máis clásico e o que máis se foi desenvolvendo, produción de madeiras de crecemento rápido, produción de madeiras de calidade, un uso gandeiro extensivo, produción de castaña, pequenos frutos e tamén as funcións ambientais e uso recreativo como espacio de lecer. Todo iso ten cabida sempre que sexa ordenado. O que sí convén é distinguir 2 tipos de usos ou actividades que poden desenvolverse nas terras de monte. Desa lista de usos que acabo de facer e que poderíamos estender moito máis, hai algúns que implican a produción de bens e servizos para o mercado. Ben, eses usos terán que ser retribuídas polo mercado, por aqueles interesados en pagar, en comprar eses produtos. E, por lo tanto, o futuro do que suceda con eses usos do monte vai depender da capacidade que teñan os propietarios ou outras persoas, empresas, para elaborar produtos con saída no mercado, en condicións adecuadas de calidade e precio.
Pero hai outros usos ou funcións do monte que, ademais, son cada vez máis demandadas polo conxunto da sociedade, os usos ambientais, os usos sociais e recreativos, son funcións que non remunera o mercado. Excepto recreativos, quizá pode haber actividades económicas. Son o que se chama en economía bens públicos, que non vos vou cansar co que iso significa, pero se hai alguén que teña interés, comentámoslo despois. En todo caso, a idea a reter é que son bens e servizos que non retribúe o mercado pola súa propia natureza. A consecuencia obvia, se queremos que se desenvolva, teñen que ser retribuídas polo conxunto da sociedade a través de transferencias públicas, que xa están inventadas e outras que se poden poñer en marcha. Hai uns datos que encontrei hai uns días sobre, poño aí, discutibles pero relevantes, sobre que peso económico teñen esas distintas funcións que acabo de decir. Estos son datos que figuran no documento de diagnóstico que acompaña a proposta de revisión do Plan Forestal e que están elaborados sobre a base da información do cuarto Inventario Forestal Nacional. Non me deteño na metodoloxía en detalle, tendo a fiarme de cousas que figuran nun documento oficial. Pois ben, o feito chamativo, aí fais unha valoración económica anual do, digamos, o valor de mercado ou non de mercado, o valor social que teñen esos diferentes usos. O feito chamativo é que os valores máis elevados corresponden aos servicios ambientais, que se cuantifican uns 900, algo máis de 900 millóns de euros ao ano. O valor do que producen, do punto en canto a servicios ambientais, as terras de monte galego. Mentres que o valor da produción de madeira e de outras materias primas, os bens máis clásicos para o mercado, estaría ao redor de 220 millóns de euros. Diso despréndense dúas ideas. A primeira é que os usos do monte no futuro non poden configurarse de costas, de espaldas ao mercado, pero tampouco poden deixarse só en más do mercado, e menos aínda de determinados intereses de empresas privadas. A segunda idea que se desprende do anterior é que para que os usos futuros do monte respondan realmente ás demandas sociais, é imprescindible que as políticas públicas incorporen unha retribución adecuada daquelas funcións que non paga o mercado. Porque senón estas non se desenvolverán e acabaremos totalmente volcados para o que, digamos, retribúe máis a curto prazo o mercado. En todo caso, hai un principio que convén ter claro e que eu repito moito nos últimos anos e se alguén me tuvo que soportar dar unha charla nos últimos meses, probablemente se me escoitaría. O principio que hai que ter claro é que todo o que queiramos que produza o monte ten que ser pagado por alguén. E, polo tanto, ten que responder a unha demanda social real. Non sirven os usos impostos aos propietarios e á poboación rural sin unha adecuada retribución ou compensación, cousa que vemos frecuentemente, pero en sentido contrario tampouco sirven, ou por menos a min tampouco me sirven, as alternativas puramente voluntaristas sobre actividades que non contan con viabilidade económica nin responden tampouco a unha demanda social de certa entidade que vai poder ser retribuída a través de transferencias públicas. Compre fuxir desas dúas extremos nas que caímos con frecuencia. Sáltome isto que era simplemente unhas consideracións específicas sobre aquelas producións que implican bens para o mercado. E a segunda gran consideración que quero facer neste apartado 3, e vou ir tratando de acortar, ten que ver con a relación que ten unha eventual mellora no ordenamento e xestión do monte coa revitalización demográfica das áreas rurais. Con frecuencia, eu creo que non só con frecuencia, de modo xeral está admitida a seguinte idea. O problema de abandono ou de case abandono de gran parte das terras de monte está moi ligado ao despoboamento e, polo tanto, calquer inversión desa situación, calquer cambio desa situación, pasa por volver repoboar en parte, con persoas, o medio rural. A idea que quero destacar é que a relación entre os dous procesos hoxe non é nin moito menos directa nin mecánica. O desexable, para min, sería que esa mellora no ordenamento e xestión das terras de monte se acompañara e se apoyaran en unha revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais. Sería o desexable. Pero convén ter claro que a relación entre un e outro proceso non é nin moito menos directa ou mecánica. E párome un pouco nisto porque me parece un tema
relevante non só para a cuestión do monte, senón para os problemas do rural galego actuais. Vamos ver, até hai 60 anos, en Galicia había unha vinculación moi estreita entre poboación rural e espacio rural. O motivo é que os habitantes de cada parroquia, que eran a inmensa maioría agricultores, vivían do aproveitamento do espacio agroforestal circundante. Ben, pois ben, esa situación nos últimos 60 anos cambiou por completo. O que asistimos nos últimos 60 anos é unha desvinculación crecente entre poboación rural, a que reside nunha determinada parroquia ou aldea, entre poboación rural e espacio rural, o territorio, a xestión do territorio. Por que se produciu iso? Por dous procesos. A desagrarización da poboación rural, ou se só unha minoría dos que viven no rural traballan na agricultura, e a outro proceso que fixo que se rompera ese vínculo entre poboación rural e espacio rural é a crecente mobilidade da poboación rural. Hoxe temos un volume crecente de persoas vivindo no rural que traballan nun lugar diferente, incluso a veces a bastante distancia do seu lugar de residencia. O resultado é que hoxe non hai unha relación directa, é simple, unha relación directa e mecánica entre despoboamento rural e abandono de terras, e tampouco en sentido contrario entre altas densidades de poboación no medio rural e adecuada xestión do territorio, en concreto a adecuada xestión das terras de monte. Iso comprobámoslo en realidades que encontramos hoxe no rural galego e que non me vou estender nelas, pero hoxe podemos ter espacios rurais razonablemente aproveitados coexistindo cun completo abandono ou un completo despoboamento. Que ocorre neses casos? A xestión, a explotación desas terras é realizada por persoas ou empresas que non residen de modo permanente na zona. E en sentido contrario e máis frecuente, encontramos, especialmente nos ámbitos periurbanos, áreas rurais cun dinamismo demográfico importante coexistindo cun completo abandono ou ausencia de xestión do espacio agroforestal e en concreto as terras de monte. O que ocorre nestes casos é que son zonas moi poboadas, pero nas que a gran maioría da poboación só reside e desplázase diariamente a traballar nun núcleo urbano próximo ou traballa en empresas locais, pero que non teñen nada que ver coa xestión da terra. Ben, isto ten implicacións importantes para o futuro. A primeira é que a revitalización demográfica e socioeconómica das áreas rurais, supoñendo que poderamos lograr, non asegura un adecuado ordenamento e xestión do monte. Non é condición suficiente. Isto é certo, sobre todo, para as áreas periurbanas e plantéxanos unha cuestión, que que facemos co monte nas áreas periurbanas? Como imos xestionar? A segunda implicación que se deriva disto é que, no extremo contrario, a revitalización demográfica non é sempre condición necesaria para lograr volver ter un ordenamento e xestión adecuado do monte. E nese sentido, sendo un pouco provocador, eu poño sobre a mesa unha pregunta en voz alta. Naquelas comarcas do rural galego que teñen un despoboamento máis acusado e dificilmente reversible, non será inevitable que asumamos que a xestión das terras de monte no futuro vai ser realizada, polo menos en gran medida, por persoas ou empresas que non residen na zona, non residen permanentemente na zona, complementado eso, si me parece importante, coa xestión pública por parte da Xunta de Galicia de amplios espacios naturais protegidos. Xa sei que isto non sona como horizonte ideal, pero se non é por esta vía, como imos xestionar o territorio? Podería poñer moitos exemplos nese tipo de zonas. E a terceira implicación é aplicable a todas as comarcas. En todas as comarcas, un adecuado ordenamento e xestión do monte vai requerir conciliar no marco institucional, nas políticas, os intereses de tres colectivos que até hai 50 anos casi se identificaban, pero que cada vez coinciden menos e van coincidir menos. Conciliar os intereses dos residentes na zona, que son os únicos que votan nas eleccións locais, os propietarios das terras, moitos deles situados a centos ou miles de kilómetros de distancia, residentes, propietarios das terras e persoas físicas ou empresas interesadas no aproveitamento desas terras. Estes tres colectivos, que cando eu era rapaz era o mismo, na miña parroquia, eses tres colectivos, hoxe, cada vez coinciden menos, no futuro van coincidir menos. Por tanto, calquer medida
que intente fomentar unha adecuada xestión das terras de monte vai exixir unha conciliación e un adecuado equilibrio de intereses entre eses tres colectivos. Acabo finalmente, porque ainda que saiu Pejerto, estoume saindo, creo que levo media hora, non? Bueno, acabo xa con isto. Propostas de actuación, e casi me vou limitar á primeira diapositiva. No que respecta ás políticas públicas, do anterior derivanse moitas ideas e que tratei aquí de traducir en propostas concretas para os tres tipos de monte que comentaba antes. Pero casi nunca, cando fago charlas similares, acabo chegando ás últimas diapositivas. Entón, sí me interesa destacar o que figura nesta primeira diapositiva. En Galicia temos neste momento un problema grave no marco institucional e no modelo de xestión do monte. Mudou a realidade e seguimos tendo o mesmo marco institucional que tiñamos hai 50 ou 60 anos, no que é a regulación dos dereitos de propiedade e en todo o que ten que ver no que condiciona nas políticas públicas, todo o que ten que condiciona a xestión do monte. Dados os problemas que iso nos está xerando, penso que é imprescindible unha reforma estructural, se falar do ámbito agrogandeiro, diría unha reforma agraria, ainda que isto asuste a algunhas persoas, reforma non centrada na propiedade. Eu son partidario de non tocar os 1.700.000 propietarios de fincas rústicas, que sigan tendo, non centrada na propiedade, pero sí nos dereitos asociados á propiedade, buscando a movilización, poñendo en primeiro plano a movilización productiva e un adecuado uso das terras. Esa reforma estrutural, na miña opinión, ten que ter tres pilares básicos. O primeiro é unha ordenación efectiva dos usos do solo. Xa sei que isto son a literatura, sobre todo vindo do ámbito académico, pero unha ordenación que realmente regule que se pode facer e que non se pode facer en cada zona. Non, por favor, unha ordenación no papel, casi pediría que non se aproben máis leis de ordenación, que se comece a aplicar algo, efectivamente, e con maior, digamos, con maior vigor, cousas que xa están aprobadas. En todo caso, necesitamos unha ordenación efectiva dos usos do solo, primeiro pilar desa reforma estrutural. En segundo lugar, e tocando a cuestión da propiedade, non a distribución da propiedade, pero sí necesitamos configurar no que é o marco legal e nas políticas públicas un novo equilibrio entre propietarios e usuarios das terras. Un novo equilibrio en que se priorice o uso adecuado das terras frente aos dereitos de propiedade, sobre todo os dereitos de propiedade daqueles que se limitan a manter as terras abandonadas ou en estado de degradación productiva e ambiental. Isto ten os seus perigos, e perdonade que, a modo de paréntesis, son consciente de que unha actuación nesta línea pode abrir o risco dun acaparamento de terras por parte dun número pequeno de grandes empresas. Ou a modo anecdótico, sin que sone isto a ningún tipo de xenofobia, que China se faga igual. Ben, son consciente disso, non creo que sexamos unha prioridade para China no acaparamento de terras. Pero eso pode salvarse poñendo restriccións a quen se dá prioridade. É dicir, e quen pode, e a quen pode vai ter esa prioridade no uso. E establecendo sempre que se dará prioridade a aqueles iniciativas individuais ou empresariais que teñan iniciativas acorde cos usos establecidos no ordenamento, non para facer o que queiran. Pero con esas caucións, que eu son consciente que son necesarias, porque podemos abrir o perigo dun acaparamento, con esas caucións creo que é inevitable modificar, establecer un novo equilibrio entre propiedade e usos da terra. E o terceiro gran pilar desa reforma estrutural é algo que parece moi obvio, pero é do que unha realidade ve con menos frecuencia. E é unha adecuación dos incentivos e apoio das distintas políticas públicas ao ordenamento de usos aprobados. Cando un mira o panorama real, ve, hai documentos de ordenación de usos por aquí, tal, no noso caso, aprobados por tal consellería, a política industrial vai por aquí, a política de solo empresarial vai por aquí, a política agraria vai por aquí. Necesitamos unha coherencia deses distintos instrumentos de intervención económica desde o ámbito público con eses principios. Deixo aquí, xa pasei dos 25 ou 30 minutos que me
establecera Pejerto, en todo caso, perdonade por os organizadores e os presentes por estes apuros, e se hai ocasión no coloquio final ampliarei o que consideredes.